nos temos clientes nacionais e internacionais, e todos eles nos dicen que repetirían a experiencia Rías Baixas, que lles parece un destino de calidade o que voltar. A Sintec é sinónimo de calidade nos servicios de enoturismo que ofrece a Adega. O Sintec é xenial contar con este selo de caridade, posto que é gratuito e ainda enriba nos aporta formación, multitud de recursos, e está financiado polo Turismo Rías Baixas. Ter a certificación Sintec foi moi doado, posto que estuvemos apoiados en todo momento pola consultora pertinente, e nos deu todas as directrices, patróns, para poder obter o sello de calidade Sintec. Animo a todas as empresas do sector turístico que se apuntan, adiran ao selo de calidade Sintec, posto que xuntos aumentamos a oferta de calidade no destino Rías Baixas.